Bueno, estamos na casa de Alex, aquí no Porto do Son. Alex é o beneficiario número 40.000 do Bono Coidado no Fogar, que permite a moitos dependentes e as súas familias atendelo na casa, coidalo no seu entorno natural polo tanto, darlle a atención que o dependente demanda e a súa familia quere. Queremos chegar aos 50.000. En apenas 3 anos subiron máis de 20.000 os demandantes deste servicio. Somos referentes neste tipo de atención e isto ademais o complementamos coas outras prestacións que a Xunta de Galicia concede: residencias, centros de día, casas do maior. Queremos seguir coidando a xente que necesita coidados da mellor maneira posible, como merecen e como é a obriga dunha administración responsable. Por iso este esforzo que se fai cos cartos de todos os galegos teñen que ter unha correspondencia co goberno central. Agora mesmo tiña que aportar o 50% das prestacións, non chega nin o 32%. Esperamos que eses compromisos anunciados, non é a primeira vez, só incumpliron esta vez esa verdade, e aporten o 50% que lle corresponde por lei ao Goberno Central para complementar as aportacións que está facendo a Xunta de Galicia. Queremos chegar a 50.000 bonos coidado, queremos seguir aumentando as plazas residenciais, queremos seguir, acabamos de facer hai pouco, aumentando as casas do maior. En definitiva, queremos seguir axudando os dependentes e as súas familias o necesitan, e a nos obriga, e agardamos que o Goberno Central, por unha vez, este á altura tamén.